Desde o Bloque Nacionalista Galego rexeitamos o novo aumento do prezo do autobús urbano de Vigo a partir do vindeiro mes de xuño e que suporá encarecer por volta dun 19,5% a tarifa bonificada coa PAS Vigo. Nese sentido, demandamos ao Goberno Municipal de Abel Caballero que actúe con firmeza para exixir do Ministerio de Transportes o mantemento das subvencións estatais que permiten bonificar as tarifas. Compre lembrar que esta será a segunda suba aplicada neste ano 2025 despois de que o Goberno Municipal decidise aumentar os prezos case o duplo do incremento do IPC e que as tarifas do servizo de bus de Vigo son as máis caras de todas as cidades galegas e unhas das máis elevadas do conxunto do Estado. Por iso, instamos a Abel Caballero a que faga uso da liña directa con Moncloa da que tanto presume para evitar un novo sablazo no billete de bus, atendendo o seu interese público como servizo esencial e a súa importancia estratégica para avanzarmos cara a unha cidade máis sustentável a nivel ambiental, reducindo o uso do vehículo particular. Nesa reivindicación, o alcalde poderá contar con todo o apoio e presión que o Bloque Nacionalista Galego poidamos exercer a nivel institucional. En todo caso, sexa como for, o Concello de Vigo ten recursos suficientes para conxelar as actuais tarifas e con esa finalidade propoñémoslle que impulse unha modificación orzamentaria de urxencia para dedicar os 1,2 millóns de euros previstos para subvencionar aerolíneas de Peinador a bonificar con estes recursos o transporte que usan cada día as viguesas e os vigueses. Partida que podría ser suplementada mobilizando parte dos case 200 millóns de euros de remanentes dos que dispón o Concello de Vigo. Por outra parte, celebramos a rectificación do Goberno local que, despois de máis de 5 anos rexeitando a proposta do BNG de facer gratuito o bus para menores de até 14 anos de idade, agora anuncia que vai aplicar esa gratuidade. Mais vale tarde que nunca. No entanto, demandamos que esa gratuidade se alargue tamén a persoas desempregadas e perceptoras do RISGA, do ingreso mínimo vital e outros subsidios de subsistencia que siguen véndose obrigadas a pagar polo billete de autobús. E cremos tamén que se ten que corrixir dunha vez por todas a injustiza e irracionalidade de que o estudantado non universitario continue a pagar un 25% máis caro o billete que o alumnado da Universidade de Vigo.